Meditación, oración e recollemento. Este é un espazo para iso, é un oratorio. E ten unha historia ben curiosa, porque este oratorio do Colexio das Misioneiras do Divino Maestro de Lugo chama a atención. As clientas do proxecto confiaron a construción deste espazo a un arquitecto e a unha artista plástica despois de ver un traballo seu nunha tenda de decoración en Lugo. E gustábame esa tenda, gustábame como estaba decorada, era de cor vermello e blanco. Gustábame o piso da tenda, gustábame como estaban distribuídos os espacios. Eu un día entrei solamente a ver. E gustoume tanto que decía, daqui podese facer, daqui, collendo esta idea, podese facer con unha idea diferente un oratorio. E aquela visita continuou cunha chamada ao estudio do arquitecto Óscar Alba e da artista plástica Marta Prieto. Recordo a miña reacción porque case saquei unha pequena sonrisa, primeiro porque chamoume a atención, é dicir, que alguén quere facer un oratorio en unha tenda de deseño. O programa do proxecto consistiu en transformar o oratorio preexistente, unha habitación con 2 fiestras sen máis, nun espazo para oración moderno, distinto e particular. Aquí este traballo redúcese a 3 decisións primarias, é dicir, unha envolvente que recorre o teito e unha das paredes, curva, é moi evidente a curva como que invita ao recollemento, logo outro xesto que outra superficie curva que mata unha das esquinas, e logo o fondo que sempre imaginamos como retroiluminado, como soporte dun traballo gráfico. Ese traballo gráfico, o que alude ao arquitecto, é un pano de vidro cuberto con vinilo. A luz difusa procede do exterior porque se mantiveron os ocos das fiestras. Ese cadro está referido a un traballo gráfico, pois a fotos que fixemos de postas de sol, e logo tamén as vidreiras da Catedral de Lugo e algún xesto que tiñamos que nos interesaba como detalle das vidreiras de Notre Dame, é dicir, un traballo gráfico. Este oratorio transmítenos referencias da cultura pop, a súa forma ondulante, os elementos gráficos decorativos, a iluminación atenuada e suxestiva, un lugar que esperta emocións encontradas. É unha cousa curiosa, hai idades de irmás ben maiores que chegan aquí e dicen: oh, que ben, que bonito espacio para rezar. E a arquitectura e a arte neste caso contentaron a unha petición de fondo calado relixioso.